Vanme levar de volta á miña terra, iso lles oín dicir. E eu intentei explicárllelo, dixenlles que se trataba dun erro, dun malentendido, que nin fixen nada, nin son esa persoa que eles cren. Díxenllelo, o meu nome é Antonio Gómez. Antonio Gómez. Óenme, queda alguén aí. O meu nome é Antonio Gómez. E seguireino sendo mentres me sexa posible. Porque o contrario implicaría contarlles a verdade, a miña verdadeira historia, e daquela só quedaría espazo para o horror. E por suposto xa todo remataría. E que doado sería entón escandalizarse, ou, que sei eu, aterrorizarse mesmo. Porque non, é verdade, o meu nome non é Antonio Gómez, senón un moi distinto. O meu nome é Manuel Blanco Romasanta. Aínda que estou seguro de que na aldea que eu crera deixar atrás aínda murmuran, en voz baixa e con temor, aquel outro polo que empezaran a referirse a min. Porque, para toda esa xente, como para a historia, eu sempre cargarei con outro nome, os Acauntos.